de maio. O señor alcalde da cidade de Santiago veu plantar carballos aquí na beira do río Sarela. Dentro duns centos de anos, que aínda dura o mundo, se cadra hai ali unha carballeira como a de Bronlle, onde eu medrei. E se cadra tamén daquela heime reencarnar para volver facer unha cabana en riba dun carballo. Como verás, facer o belenivente é unha cousa que parece superficial, pero non o é, ni moito menos. O meu soño na vida é que cando este no último curso me dise a cita Asunción para facer de rei mago, pero coa sorte que tiven ata o momento, igual acabo sendo un descamelo. Ademais, como teño algo de chepa porque meto a cabeza dentro dos ombros, un pouco é o estilo dos sopoconchos. Iso que a cita pensa que eu de camelo campo un montón. Eu creo, dixeralle o pobre Lucas, que os homens son os uns malvados. Dentro levamos un esperma maligno que sae fora e canto se nos resorten as cousas. Esta é unha solemne barbaridade, responderalle o ex-axente de consumos. Moitas vidas non son máis que o resultado de auténticas barbaridades. Recollemos os trebellos e cando os labregos, como vos compañeiros, encamiñamos a posada de Rabón a tomar unhas horas de vida. Detrás nosa, as vacas ofendidas polo aceite bradabanlle o touro que as ollaba cun aquel de indiferencia. E a miña nai queixouse da Luísa de que eu a tiña farta, que estaba todo o día pendente do meu irmán para moalo e que por irmán como a min, o mundo sempre estaría nunha guerra civil, e terminou o seu terrible discurso de raza. A Pique se estaba de abrir a boca para lle facer ver cando todo o patio moveu da noite para o día. Ali non acender as luces, a festa chegara a súa fin, segundo parecía. O primeiro a saír foi Óscar Sobrasadas Llanes, o rapaz máis redondo do que coñezo. Non sentía dor, pois o único que me obsesionaba era afastarme do lugar. Miraba de cando a pouco se alguén me seguía, mas non había ninguén tras de min, nin tampouco serían outros ruidos que os da miña respiración atolada. A tarde do 28 de decembro subín ao estudo para corrixir varios exercicios atrasados dos meus alumnos e volvín falar con Marcelo. Ao principio non vin o meu amigo, pero tampouco chamei por el porque non querían ensucerme. A saber que se comezaba unha conversación sería moi difícil que me ocupase xa do traballo que ten. Antes de que o bus tivese tempo de recuperarse do abrallo producido pola trágica morte de Carlos, recibiu unha nova sorpresa. Francois colocoulle un a un aparello de fidelas e correas semellantes os que empregaban para subir os caballos alá na súa casa. Joan Bernat colleu o mapa das Cías que estaba sobre a mesiña encargable no seu camarote e dixouse ao comedor. Había 2 días que tanto navegaba polo Atlántico en dirección a Galicia e convocaron a reunión para informar a todo o equipo do modo en que se desenvolvería a Operación Maracaibo. Quedei contestado por gustar inmenso da compañía e dos contos do señor Ramón, inda que estes últimos poderíamos seguir oindo na Lereira, o que non deixaba de ser un consolo. Florinda Dendón quedou curada e non volveu a ter ataques. Alegábase todos de tela levando os contiños. Simbado mariñeiro vivía en Bagdad. Agora sí que o dixo, pero porque yo recordei eu, que senón... E despois de escoitar as historias daquel vello rico, roulle o móvil de novo, apagouno. Fixo ser rico el tamén, despois de atopar unha lámpada máxica na que vivía un seño que volveu soarlle o móvil, apagouno. Un seño, dicíache, naquela lámpada máxica había un seño. Papá desconcentrouse porque o móvil soaba e parecía que nunca había calar. Un seño que lle dixo que lle concedería 3 desexos que o sacaba da lámpada. Hoxe Emilio botou un longo patético discurso. Quere de algún xeito desobrigarse. Pedirme que o collera para traballar no meu comercio. Levaría o registro, recibiría os clientes,
faría día limpieza ou calquer cousa de proveito. Desde que instalaron o gran supermercado en frente da súa casa, a Raquel encantalle asomarse á fiestra e mirar a rúa. Antes non lle gustaba, aburríase asiña porque nela nunca pasaba nada. Ao pasar por a casa de Loreto, onde nos reunimos coera e co seu irmán, vimos que o pai arrexuntara todos os trastos vellos e os botara na morea dos cestos. Por terceira vez, a nosa gata está preñada, que quere dicir que vai ter gatillos. Eu sei, non só porque o digan meus pais, senón porque ten a barriga moi gorda. Case lle chega ao chan e salta moi pouco. Antes xogaba moito e agora pasa a maior parte dos días deitada, igual que a avoa, pero a avoa non vai ter gatillos. Seca tiñan un extraño costume de romper as guitarras contra os amplificadores. E se a calcada era das boas, prenderlle lume a batería despois de combustible que lle permitiuse a autonomía. Sopra eu non ten deportes a mimoume, melo eu non ten, como a miña facía a seu tincía de vermello cereixa, ademais da sensación de carecer de nariz, especialmente asinou extraño o meu caso. Outro día erguime cedo, cortei un pau a feito de bastón e botei no campo aberto, disposto a romperme os meus pasares. O día era precioso, moi claro e pouco caluroso. Coidaba que Felipe, como a min, estaba moi avergoñado e arrepentido da mentira que inventáramos para entrar na Casa Azul. Así que, como no xogo do pilla-pilla, decidín por min e polo meu compañeiro, pero por min o primeiro. O exército abaixo concentrando diante da entrada do recinto do concello. A garda acéndelle o lume de baixo. Os cazadores mortos xúntanse por paredes. O líquido empeza a ferver. Marchei de Tiflis viaxando en silla de postas. A carga toda a miña carruaxe compúñase dun baúl de pouco rumbo, ocupado ata a metade polos meus apuntes viaxeiros sobre Xeorxia. Os máis deles perdéronse, felizmente para vós, pero o baúl e máis o resto das cousas salváronse felizmente para min.